Primeiro, agradecer o convite a este acto, permitirme expoñervos un pouco a experiencia dun pequeno concello deste país, do norte deste país, un concello moi parecido ao resto dos concellos do noso país e nada parecido ao resto dos concellos do Estado español. Para contextualizar un pouco todo, tereivos que dar uns datos, uns pequenos datos, non? Bueno, primeiro, eu son dos admiradores de persoas como Rafa Mouzo. Eu son dunha xeneración que víamos Corcubión ou Fene como os paraísos nos que nos mirábamos. Despois veo a Allariz, viñeron outros modelos, outros concellos, era donde nos mirábamos, o espello donde nos mirábamos, donde moitas das políticas que queríamos levar á práctica pois xa se estaban aplicando desde o ano 79, non? Polo tanto, nós cando chegamos ao goberno municipal en San Sadurniño, nun concello, como vos dicía, nun concello rural do norte do país, un concello de 100 km cuadrados, de 2.800 habitantes, 200 entidades de poboación, pois o único que tiñamos era ilusión, non coñecíamos para nada o que era a realidade municipal, non coñecíamos para nada a experiencia que tiñamos, non coñecíamos para nada o que era o funcionamento dun concello, a economía dun concello, porque contextualizando todo, o que temos que saber é que a capacidade no marco no que nos movemos, a capacidade que temos os concellos galegos de facer política é prácticamente nula, é dicir, non temos absolutamente ningún recurso. Quitamos o gasto corrente e os compromisos que ten a corporación, prácticamente non queda absolutamente nada. Temos un déficit de financiamento que ou se corrixe ou non son viables os concellos tal como entendemos hoxe os concellos. Temos que saber, temos aquí persoas de concellos de outras partes do Estado onde a realidade é totalmente distinta, que o financiamento dos concellos galegos non sirve tal como está, ou se modifica ou temos problemas de funcionamento xa ordinario, ou se modifica ou vamos ter problemas xa no inmediato, non? Nós, cando chegamos ao goberno no ano 2007, unha das cuestións que máis nos preocupaba era o de instaurar a democracia real. Vivíamos nun concello gobernado polo PP desde había moito, desde principios dos anos 80, cun pequeno período que gobernara o PSOE, pero con un PP moi forte na zona do Ortegal, donde absorbía absolutamente todo, donde a participación da cidadanía na vida política local pois era totalmente nula, un clientelismo totalmente asentado. Entón, a cuestión máis urxente que víamos cando accedemos ao goberno municipal era darlle participación real á xente e non limitar a participación aos períodos de cando había eleccións, non? O primeiro que se nos ocorreu, vendo experiencias, nos mirábamos, como dicía antes, moito en espellos que había de gobernos do BNG. Nos ali por proximidade mirábamos moito o Concello de Fene, non? Era o espello onde nos mirábamos, non? O que se nos ocorría era facer uns orzamentos participativos, pero non tiñamos nin idea de como se facían os orzamentos participativos. Teño polo que decía así, vou ser claro falando, non? É dicir, poñíamos no programa electoral que íbamos poñer en marcha uns orzamentos participativos e o problema tuvemos cando chegamos ao goberno e había que aplicar o que decíamos, como facemos os orzamentos participativos, porque cando empezamos a mirar a economía do concello, dicíamos, pois non temos nada para dicirle á xente en que quere destinar os cartos. Bueno, pois ocorreusenos, pois chamaron a consultora que tiña un comercial que andaba aqueles días pola comarca de Ferrol, unha consultora que era madrileña. Eu digo que era madrileña, eran xente da Complutense, non sei se serían de forzas políticas que viñeron posteriormente, eran da Complutense que nos estaban vendendo o de elaborar uns orzamentos participativos no concello. Claro, viñeron a San Sadurniño, xuntámonos ao goberno municipal con eles, viñeron a San Sadurniño, puxéronos un PowerPoint ali na Casa da Cultura, xa salía San Sadurniño dali un mapa do mundo, aquilo era magnífico, empezáronos a falar e aos 5 minutos xa nos demos conta que aquilo non nos valía para San Sadurniño porque non tiña nin idea do que era
un concello galego, non? Xa nos falaban de distritos, de tal, cando lles empezamos a falar de parroquias pensaban que estábamos no catecismo, unha cousa así, non sabían a realidade para nada, non? Entón, iso levounos a profundizar no que queríamos facer, non? Hai xente, evidentemente neste país hai xente moi creativa, hai xente que ten ideas e hai xente que realmente sabe esas ideas trasladadas á realidade. Falamos cunha consultora que había en Ferrol naquele momento, que xa non existe, e o que nos fixeron foi elaborar un documento teórico do que realmente tiñamos que facer. E iso foi o que fixemos, non? Aprobar uns orzamentos participativos que eran, simplificando un pouco, unha serie de asambleas polas parroquias, asambleas veciñais polas parroquias, que teño que dicir que foi de moito éxito, de moitísima participación, a xente tiña ganas de participar, de verlle a cara aos gobernantes do Concello, aínda que non fora para reivindicar moito, non? Pero sí ter unha interlocución directa cos que gobernaban no Concello. Pois o que fixemos foi unhas asambleas por todas as parroquias, destinar o 10% do capítulo 6, que naquel momento estaban falando sobre 100.000 euros, para que os propios veciños en asambleas polas parroquias decidiran en que investilos. Despois digo como resultou, non? Aquel primeira experiencia. Como repartimos aqueles 100.000 euros entre as parroquias? Bueno, pois, seguindo un pouco o modelo da reivindicación do nacionalismo de sempre, non? É dicir, ter en conta a dispersión do territorio, da parroquia, o número de núcleos, os habitantes, o número de poboación que había, unha serie de criterios que, ponderados, daban unha cantidade a cada parroquia, non? Mais ou menos daba unha media de 14.000 euros a cada parroquia. Iso xa foi un hándicap importante, é dicir, con 14.000 euros non faz absolutamente nada. Pintar un local social é pouco máis. Iso condicionou moito as reivindicacións que facía a xente. Chegabas a unha parroquia e a xente, o primeiro que che dicía, hai que facer o saneamento en toda a parroquia. Claro, para facer o saneamento en toda a parroquia tiñamos un plan director do saneamento en todas as parroquias e valía 15 millóns de euros. Claro, a frustración era moitísima na xente, non? Dicir, claro, vimos para aquí, decimos o que hai que facer, pero non temos cartos para facelo. Ese era un dos problemas, non? Entón, o que tuvemos que facer é saber xestionar iso, que non se convertira un proceso de participación, de que a xente lle das participación nunha frustración colectiva, non? Que ao final démoslo logrado, porque ao final o que fixemos foi convertir os orzamentos participativos niso, nunha asamblea onde a xente poida transmitirlle aos gobernantes municipais as súas preocupacións. Daquelas asambleas saliron cuestións moi sinxelas, cuestións que a naide se lle ocurriría poñer en programas electorais, non? Por exemplo, a naide se lle ocurriría en San Sadurniño poñer nun programa electoral no ano 2007 que había que poñerlle números ás casas. Parecíanos unha cousa de perogrullo, non? Pero foi unha das preocupacións máis grandes que había porque os carteiros estaban todos rebotados. Permiteunos que puxéramos a numeración en todas as vivendas do Concello, un investimento que non foi grande, unha cousa sinxela, porque o demandaba a poboación. Pero a ningún dos que estábamos na política municipal se nos ocurriría aquilo. A ninguén se nos ocurriría, por poñer algúns exemplos, que unha das demandas máis repetidas en todas as parroquias foi que suxetáramos os contenedores. Iso foi nos segundos orzamentos participativos. Veu precisamente despois do claus, daquel temporal que viñera, que deixou os contenedores todos polo medio das carreteras e contra os coches. A xente o que demandou era, en casi todas as asambleas, que había que sujetar os contenedores. Unha cousa normal, pero non se nos ocurriría a naide decidir un investimento nun concello ou poñelo nun programa electoral. Bueno, pois iso permiteu que demandas que son moi sinxelas, pois a xente nós o recolléramos e o puidéramos facer. Despois o que convertimos, despois de todo isto veu a crise económica, que xa non tiñamos nin o 10% para poder destinar as asambleas participativas. Entón o que fixemos foi convertir as
nunha ferramenta para facer unha especie de banco de ideas, de que as cousas que se foran propoñendo nesas asambleas irlas recollendo e cando houbera oportunidades ir executándoos. E foi o que estamos facendo hasta agora. Está resultando ben, é unha maneira tamén de que a xente lle vexa a cara ao goberno municipal, e tamén o que estamos facendo é aproveitando desde un punto de vista tamén didáctico, de explicarlle á xente en que consiste a facenda municipal, de onde proveñen os recursos e en que os hai que gastar. E tamén facer, nós, o que pretendemos tamén é facer política nesas asambleas, non? É dicir, a xente ten que ser consciente da situación que estamos vivindo, do déficit de financiamento que temos os concellos galegos. É que teñen que demandalo, temos que demandar que temos que ter outro trato. Non pode ser que non teñamos recursos para exercitar competencias que temos por lei, non? É dicir, son competencias que temos por lei, pois teñenos que dar os recursos necesarios para poder exercer esas competencias. Senón o que facemos é defraudar a cidadanía, non? Eu penso que moito máis proveitoso é o debate posterior, que é o que vos poida decir. O documento de orzamentos participativos, a avaliación deses orzamentos participativos, témola feita, facémolo todos os anos, e as conclusións que sacamos son tremendamente positivas. Eu penso que en San Sadurniño é unha das cuestións que nos sirveu para afianzarnos no goberno. Temos maioría absoluta, levamos 4 legislaturas con maioría absoluta nun territorio onde o nacionalismo non tiñamos unha presencia, unha implantación forte, exceptuando concellos como Fene, que era un concello industrial, pero na zona do Ortegal era unha zona onde o nacionalismo tiña problemas e tiña pouca implantación. Pois conseguimos que en San Sadurniño, e pensamos que os procesos de orzamentos participativos foi importante para conseguimos que o nacionalismo se asentara en San Sadurniño, que o nacionalismo en concellos limítrofes pois fora implantándose. Hoxe en día gobernamos o Concello de Moixa tamén con maioría absoluta, un concello onde está asentado o nacionalismo tamén. Pois por poñervos exemplo, nas parroquias limítrofes do Concello de Narón, e pensamos que pode ser pola influencia de gobernos como o de San Sadurniño, pois nas parroquias limítrofes do Concello de Narón, nas eleccións municipais, nun concello onde outra forza política gana con maioría absoluta, pois gañou o BNG as eleccións, non? Por lo tanto, pensamos que ferramentas como os orzamentos participativos son importantes tamén para a consolidación de alternativas políticas, alternativas ao sistema. E pola miña parte, o que queirades preguntar despois no debate, encantado de respostarvos.